A área de accesibilidade naceu no 2001, supone un cambio dentro da organización, ¿no? Porque pasou de prestarse o servicio de xeito voluntario por persoas con discapacidade de modo illado a dedicar unha persoa, cando menos, de forma estructural dentro da organización con continuidade. Do 2001 a hoxe, pois, medramos, agora somos 4 persoas, e prestamos servicios basicamente de interpretación da legislación, de aplicación da legislación, de configuración e distribución dos contornos, ¿no? Tanto a nivel privado, a nivel pequeno, que poda ser unha vivenda, un espazo de traballo, como a nivel grande, a nivel de urbanización. Aí traballamos coas administracións públicas e con empresas, ¿no? Polígonos industriais, áreas industriais, todo isto. Digamos que dentro da organización o máis importante pode ser o servicio de Kogami a todas as entidades e a outras áreas de actividade, ¿no? Como poden ser quizá o SIL por temas de contratación e adaptación de postos de traballo e quizá LECER por temas de actividades de tempo libre.